O 3, o 4, o 6, o 11, o 12 e o 32 son os novos números da sorte do agraciado no sorteo da Bonoloto do luns. O boleto gañador selouse en Poio, en concreto na Administración Rosa de Lourido, e foi premiado con 2,4 millóns de euros. Eso fue de noche y fíjate que ya no dormí. Bueno, yo duermo poco, pero ese día ya fue imposible. Y a las 6 de la mañana yo ya andaba por la habitación de un lado para otro. Y sientes mucha alegría porque para eso estás en un negocio de estos y te gusta dar premios, ¿no? Y cuanto más grande, mejor. María Rosa seguía celebrando xa a boa nova. Non se coñece a identidade do gañador, pero ela sospeita que puido ser un veciño da zona. Unha alegría dobre, máis aínda nestes tempos de crise. Fue un festivo, hubo poca gente, la cosa está que yo pienso que es de por aquí, pero claro, nunca sabes porque, a ver, también vinieron a comer alguna gente aquí a los restaurantes y la verdad que con 1 euro también te puede tocar. Bueno, aunque este fue de 4, pero que la echaron gente aquí de fuera me refiero a lo mejor que de Pontevedra, porque, a ver, hablaban gallego y creo que son también de por aquí. Había alguno también, como dos matrimonios más jóvenes, que tenían un acento como de fuera, ¿no? Non é o primeiro gran premio que dá esta administración poiense, pero sí o de maior contía. Pro anterior temos que remontarnos ao 2018, cando o sorteo da primitiva deixou máis de 783.000 euros. Yo he dado otro también importante de 700 y pico, pero bueno, este le supera mucho. Coa inxección de optimismo renovada, esta loteira agarda dar por terceira vez un premio millonario e xubilarse así co sentimento do traballo ben feito e da sorte ben repartida.